coche. Deixáronos a 14 km de Calafate. E sigue facendo un vento tremendo, salta xa gravillo aos ollos, ven po. Nada, os 14 km que había ao Calafate é que non se poden facer co vento que hai, non se poden facer, é que fixemos 200 metros, é porque se puxo un coche diante miña para me tapar o aire e o polvo e as pedras que viñan á cara. Entón topamos este camioneto medio abandonado. Pero tú métete, eu vou gravar, ou podes te meter. Pero se non hai nadie. Está un pouco caos ricos. É valiente para unhas cousas e despois. Entón, pois, isto topámoslo aberto e eu penso que xa hai que meter nel, Vanessa. Non? A ver, pois veña, aquí tamén non enseño en directo. Directo que... Isto, mira. Mira, é isto. Vamos comer un bocado, un pouco de caldo. Bueno, isto sí que é pobreza, hai no que contar. Aí, nese termo, está a auga que non sobrou de cocer os espaguetis, que como levaba así un pouco un churrito de aceite, tal e cual, dixemos, nada, isto aproveitase que alimenta. Entón, imos cenar esa auga dos espaguetis. E non sei, por aquí temos un pouco pan bimba e queixo e pouco máis que dá, verdad? Cristian, tes algo que decir? Nada, teño que decir que dormimos moi ben na nosa camioneta abandonada, así que animo a todo o mundo a callar en camionetas e que se vai a dormir ela. Camioneta chámalle a este remolque. Parece un carromato destes datos dos casitas da xente que andaba por aí. Árbores, por fin, despois de centos de kilómetros sin árbores. Mira, se non conocedes a esta chica é Vanessa lavada e co labio pintado xa o pelo solto, non se cree. Bueno, é que atopamos un sitio super guai. Pues primeiro que acampamos este ano, sí, sí, pero mira, o sitio está genial porque temos céspede. Bueno, a verdade é que hai moitos árbores neste lugar, está todo bastante verde e xa nos flipa. E estamos super contentos e super limpios. Mira, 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 mira. Mira, un mes casi para poñer a camisa. Ei, que eu tamén teño aquí a miña, Cristian. Si, el outfit de Catlón, aquí en Calafate, como que non. Mira, fai menos de 100 anos que era o Calafate, parece. Nada. Non é turistada, senderetada. Vane, que tal está a ensalada sin lavar? Olvideime non o probei. de que non vai haber auga aquí os próximos 40 horas, pero probablemente sexa máis. E non me acordei e comprei ensalada, así o repolo da ensalada, entón claro, se non hai auga, pois... E tamén compraste os millos, mira que millos. Sí, en vez de millo Así comprei... xa non hai que masticalos. Comprei unha pasta que non sabe ben o que é, pasta de millo. Pasta de millo. Nada, está delicioso todo. O que pasa é que, bueno, Ainda non o a ensalada vai sin lavar, pero eso que non mata un gorda. Vai tomar el fuerte. Isto todo que significa? Isto significa que nos imos ao Perito Moreno, que está a 80 km do Calafate, que é así a vila máis cercana, e imos deixar cousas que non precisamos para viaxar 2 días aquí no albergue, no camping. Entón, xuntámonos con moitísima comida, estamos loquísimos. Entón hai un montón de paquetes abertos. Estamos loquísimos de todo. E aquí está toda esta comida, que isto supuestamente é o que vai para 2 días. E este é o que queda, 2 caixas, pero pouco se fala de que cando volvamos hai que mercar máis e cargar todo isto ahora 200 km hasta o Chaltén. Pero bueno, tamén está ben no medio da nada ter sempre que comer. Comemos moito, ademais, sí. Porque mima, eu noto que teño que comer muchísimo, sabes? Sí. Porque ao final botas pedaleando 12 horas na bici, por moito que pares para comer 2, sí. Quedanche 10. Perdimos xa un tupper, que nos viña genial estes tuppers encartables que son a fantasía desta viaxe. E nada, ya así estamos, que llevamos que non, que queda que deixa de quedar. E bueno. Aquí saladitos.
E outra cousa que se ven por aquí son casas rodantes de todos os tipos. Camións, coches de bombeiros, autobuses, furgonetas, pick-ups. Como que de toda Latinoamérica van confluir a Ushuaia. Entón por aquí ves pasar de todo. E mira esta como mola, que iso é unha casa. Mira que vistas. Esta lagoa tamén é famosa polos animais, o que pasa é que non se ve ben. Hai flamencos, patos, cisnes, páxaros que non sabemos o seu nome. Saben aí destas ervas? Están por todos os sitios. Ya nada, que te metes a mexar, ou que te metes a cuneta, o que sea, ou te centro, o que sea, acabas ca roupa cheo, por todos os sitios. Meterse a cuneta na Patagonia. Sí, estar sempre metido na cuneta. Estar sempre cheo destes pinchos, O perito vou despaciño pedaleando, co ventiño en contra que pouco a pouco vaime empuxando. O perito vou. Bueno, Cristian perdeu os alfajores e ahora vai a correr atrás dele. Aí ahora aí ven, como un do voltas, todo feliz. E Cristian, que pasou? A fazaña do día. Ai, Dios mío, se perdo os alfarjoles menudo disgusto, Ai. E non se fixeron moito. Non, mira, Aí está a papica. se vai unha papilla de alfarjol, ainda vai con un coche por encima. Ai, que alegría. Ainda tengo que ir correndo casi medio kilómetro por eles, pero bueno. Por favor, non caerán que vai ver. Poles poñer no mesmo sitio. E hoxe é un bypaking pequeno, que non é bypaking, que é alforxados igual. Xa isto non é nin bypaking, e levámoslo a mitad. Está chego bypaking. Bueno, sí, mira, isto acaba de pasar ahora mesmo. Vou non gravar, ainda que estou un pouco de mal humor. Nada, un coche a centímetros, e víanos perfectamente. E nin, mira tú que non se me pasou que me chimpou o espello retrovisor ao lado da man, sabes? E nin estás ben nin hostias. El galpón del glaciar, como te quedas con el galpón del glaciar? E lá onde ves a char? Agroturismo. Ese é o que querías facer tú como era? Agrofitness. Bueno, Vanesita, cerca das 11 da noite e seguimos pedaleando cara ao glaciar. Esta historia se me sonou, onde Sí. lle vi? Onde lle vi, pero non íbamos para o glaciar, porque daquel día ainda facía algo de calor ou vento. Pero é que hoxe venche un aire frío do glaciar. E que pasou? Cristian mirou o tempo no Perito Moreno, pero resulta que cara ao norte, non sei cantos centos de kilómetros, hai un pueblo que se chama Perito Moreno, unha vila. Entón, claro, Cristian mirou o tempo na vila Perito Moreno, que está ao norte, e aparecíalle unha temperatura de muchísimos graus. Entón vimos así, frescos. E claro, canto máis nos acercamos, máis frío vai. Que fuerte, eu nunca vi unha mofeta. Ni mapos como nos bote que non nos podemos duchar en 3 días, Vanesiña. Pero eu quero vela ben. É que con é iso? Un bisón con ese rabo e esas colores. Seguindo as indicacións da nosa aplicación favorita, que é o iOverlander, máis dun rapaces que topamos de volta, imos dormir aquí nunha leira. Pasa que para acceder á leira, pois hai que subir así por unha costa e agora ir por un eido cheo de erva. Que Vanessa, tamén é bonito ás 11:30 poñerse a montar a tienda de campaña. É boa hora. Co frío que vai. É moi
e sin cenar, despois de facer 50 kilómetros, salindo ás 6 da tarde, porque la Vanesita e el Cristian estuveron al rollo allí en el autobús, que se estaba moi ben, mate má bate miene, pero claro, agora mira tú que panorama. Despedímonos do glaciar Perito Moreno, que é espectacular. Aquí podes pasar horas as horas que queiras. E cometimos un error grandísimo, que foi deixar as cousas na entrada. A entrada pechar 6, pero nós ainda poderíamos sair daqui ás 7:30. E estamos ahora a correr, porque van ser as 4, e temos que facer 30 km antes das 6 para recoller as cousas. É total para unha merda que deixamos. Entón foi un erro moi grande deixar as cousas ali, porque andamos apurados sin necesidade. Pero nada de nada aprendido, verdad, Vanessa? Bueno, entonces quere volver mañá ao Perito porque lle soupa pouco. A min un pouco tamén, pero non tanto. Entonces estábamos mirando se volveron de dormir onte ou atopamos aquí detrás dos tiques este casucho aberto. O caliñeiro debe ser porque ten erva, ten erva e ten plumas por aí. Pero pensamos en limpar todo para un lado, poñerlle esta porta. Pensou Cristian en limpiar todo para un lado e dormir neste galiñeiro. E aquí podemos vivaquear, Vane, non hai nin que poñer a tienda. Poñemos todo, botamos a porta esa para aquí. E xa está, non nos molesta nadie en toda a noite, non fai vento. Onde metemos, Cristian? Isto, mira, isto vai para ali. As bicis tamén van para ali. E botamos a porta e dormimos aí. Eu xa non digo nada. Vamos traer todo para aquí, veña, antes de que nos vexan. Antes de que nos vexan, xa levamos... Mañá ás 7:30 da mañá sales aí del gallinero. Por favor, dos entradas para dos. Ai, gallinero. Non che é fácil a... mira, as bicis están así aí contra a parede. Puxemos a porta con esta barricada para que non nos veña a porta encima porque fai moito vento. E aquí no suelo van os colchos. A verdade é que dormimos de maravilla no galiñeiro, a nivel temperatura e a nivel vento. Problema, madre que pelos, mano, que xa se me ve na cara, que non teño moi boa cara, é que estuve fatal de noite da barriga, non podía sair porque estaba a porta arrimada como con unha tranca para que non se nos viñera a porta encima co vento. Entón estuve aguantando, ahora por a mañá fun aí polo monte, pero mi madriña. Entón teño unha sensación de querer vomitar, cólicos, falta de enerxía total. Entón, Vane, volvo outra vez ao Perito Moreno. Eu onte a noite dubidei de ir, a verdad que me deitei ca idea de ir, pero que xa mañá cando me levantei nin de broma. Entón estou volvendo ca bici para o Calafate, que son 50 kilómetros. Levo casi 5 e xa estou aquí tirado nunha cuneta. Solo pensar en que me quedan 45 máis xa me dá un mal, pero que tampouco teño outra cousa que facer, así que... Bueno, aquí estou tirado nunha cuneta a
se verá, porque por aí para atrás hai unhas vistas dunhas montañas nevadas que se chama de olla. Para aí, bueno. O que pasa é que estou tan cansado que claro, para continuar, méteme, non é que me meta medo, pero é que me levanto e vou... Como se meteron unha malleira, entón, tratarei todo o día. Ainda chego para antes que a mí. Tamén tu cos seus inconvenientes, pero bueno. Non sei que nada. Bueno, xa me puxen un pouquiño mellor, e entón imos a ir cara ao Chaltén, pero antes queríamos comer cos nosos amigos do autobús camperizado e alá vamos a facerlle a tortilla. Aquí vou a esfolada toda para a miña tortilla tan exquisita que fago. E nada, con sorte ainda nos din de continuar con eles cara ao Chaltén, que tamén van para lá, e sería genial compartir a experiencia de viaxar nun autobús camperizado así con a familia. ¿Las bicis las compraron acá en Ushuaia? No, las trajimos de allá. ¿Ah, sí? Pero si fuera ahora, yo lo hubiera comprado aquí. Claro, ¿te conviene o no? Sí, El sí. precio. Sí, te conviene. En precio y en dolores de cabeza. Claro. Porque traerte la bici de allá, empaquetar la bici, montar... No. Y después mandarle vuelta. Y allá el tren te pide así una medida, el avión... Cuando te fuiste... Agarrar esto por si acaso cae algo, que caiga aquí. No, pero en esta, ponerlo al lado. Sí, no, pero ahora le voy a dar la vuelta y se lo doy aquí encima, y si me cae algo, que caiga aquí. Y luego lo aprovechamos. De vuelta, va de nuevo. Pará, quita eso, va de nuevo. No, pero la segunda vuelta ya es más fácil. Ay, Dios. Oh, Juan Carlos. Cristian Tortillas, Mr. Tortillas. No, tremenda. Nada, nada, lo peor ya está hecho. Por la inflación. Entonces va a ser, ponele 150 y Y suba 50 voilà. pesos. ¡Hala! Más bonita estaba por el otro lado, pero bueno. 150 por 9,1. Sí, baila, baila, mira, mira, mira. No, no, eso todo donde se mete, non bailes. Venga, que venga, que ainda se queda. Ah, no, é verdade, sí, sí. Estamos nos vindo moi arriba, No, eso en serio. Pero Cristian, a roupa que trouxeches e a comida é unha pouca máis. A comida non é, Vanessa, a comida non é unha pouca máis, a comida é moita máis. Empezamos con dúas alforxas pequenas e xa imos en dúas alforxas pequenas, as bolsas. Pero que sempre se levou unha bolsa por riba da mochila. Pero estamos tan guapos. Xa, a verdade é que dá gusto ver. Mira, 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 mira. Que limpios e coladados, Xa, verdad? Que é a estamos roupa pa festa. limpa e cheira E maravilla. onde nos imos ir xa aquí festa? Aquí hai un festival que empeza o luns. Empeza hoxe, mañá, e xa Mañá. andan aí tocando a batucada. Sí, lleva mento bicicleta Shakira, ven, o lunes. Shakira, ti si queres Shakira, O vengo que canta- Carlos. Bueno, Carlos. o que canta con Shakira te lleva unha bicicleta. E mira, é igual nos saca. E nós imos aí para o medio do monte. Ala, vai, marcha. Non ten xeito. É que non... Cristian, que faz? Estás rindo, vas de min. Porque comprei unha crema para a cara. Unha crema O rapaz hidratante. quería vir sin xabón, sin champú. No, viñen sin Deu champú. sin champú, sin xabón que trouxedes unha pastilla de Sí. sal de Eu normalmente lavo a cabeza, o corpo, e a roupa, cambio unha pastilla de xabón. Pero que pasou aquí? Que co vento e o tempo é tan seco, e eu non boto crema para o sol nin nada, que se me escamaba a piel, parecía un lagarto, parecía... Entón comprei para refrescar un pouco a cara. Cuidado, con células madre de la flor budeja de Vidi. Cuidadito, O que aroma? Esta é calidad. Entonces, claro, estou aquí pois botando a crema. Van a rirse de min, porque ¿Quién eu la ha visto y quién lo son ve? unha persona menos cremas e menos cuidadoso co meu aspecto do mundo. Entonces, claro, pois chócalle.